O sea, como sabedes, aparte do conflito que tedes en Linosa, que casi todos os días, día sí, día tamén, o sea, o Día Internacional de Saúde e Seguridade no Traballo. En 2016 celebramos o 20º aniversario da entrada en vigor da Lei de Prevención de Riscos Laborais. Neste período asistimos ao tránsito desde a seguridade e higiene franquista a prevención de riscos emanada da Directiva Marco Europea. A aposta por políticas de asuste do mercado acento neoliberal como alternativa para sair da crise, especialmente representadas polas reformas laborais, deterioraron de forma grave a negociación colectiva e o exercicio efectivo de dereitos, elementos imprescindibles para a saúde e a seguridade no traballo. Estas dinámicas determinaron unha regresión da prevención nas empresas durante esta última legislatura. E non por casualidade, a aprobación da reforma laboral do Partido Popular en 2012 coincidiu co cambio de tendencia da sinistralidade. Nestes 4 anos de legislatura, faleceron 2.310 traballadores e traballadoras e desde 2012 a 2015 acumularonse incrementos do 8% no índice de incidencia para o conxunto de sectores e do 9% para a sinistralidade mortal. É inadmisible que en pleno século XXI falezan máis de 600 persoas nun ano polo feito de exerceren o seu labor profesional. A debilitación da negociación colectiva leva consigo perda de dereitos e a xeneralización dunhas relacións laborais marcadas pola precariedade. Esta última característica encontrase, sen dúbida, detrás do incremento dos accidentes de traballo. Unha alta rotación de contratos de tan curta duración como temos hoxe impide garantir os dereitos de información e formación nos riscos e medidas preventivas existentes na empresa. Doutra banda, cada vez é máis frecuente e máis extendida a descentralización productiva entre as empresas españolas, o que provoca unha externalización dos riscos laborais cara aos autónomos e traballadores de PEMES e subcontratas. Pero existen máis factores que influyen no rebrote dos accidentes, e un deles é a desigualdade. Entre 2012 e 2014, último ano de que dispoñemos de índices de incidencia desagregados por sexo, a sinistralidade nos homes aumentou un 2,8, mentres que nas mulleres o incremento alcanzou un 12,3%. Casi 10 puntos de diferenza. As condicións de traballo nos sectores e actividades máis feminizados sufriron con máis rigor os efectos da crise e das políticas de asuste, o que, unido á falta de políticas eficaces de igualdade de xénero, contribuía a deteriorar a saúde das traballadoras. Un dato para reforzar esta idea: desde el 2013, un número de partes comunicados de enfermidade profesional con baixa en mulleres é superior en termos absolutos dos homens, mal ocupar con volumen menor de poboación. Ante este panorama, no marco do 28 de abril, Día Internacional da Saúde e Seguridade no Traballo, e ante o inicio dunha nova legislatura, Comisión Sobreira e UGT queremos trasladar á sociedade española e en especial os partidos políticos a necesidade de poñer en marcha as transformacións necesarias para forzar un cambio de rumbo na prevención de riscos laborais, adecuando a realidade laboral actual. E como non pode ser de outra maneira, os seguimos lembrar as traballadoras e os traballadores que faleceron ou perderon a saúde mentras gañaban a vida, e comprometémonos a loitar durante o resto do ano para acabar coa precariedade, a desigualdade e as insustas condicións de traballo que se atopan tras os accidentes e as enfermedades do orixe laboral. Vamos a gardar un minuto de silencio.
Gracias.